Pois Solana Méndez, e a verdade é que afortunadamente son moitos os libros que poderíamos recomendar. Voume centrar en de tres lucenses, que sempre é un orgullo e unha satisfacción poder recomendar libros de escritores lucenses. O primeiro que presentamos recentemente, no cual participei na súa presentación, dun lucense de pro como é Pablo Núñez, premio finalista de Premio Planeta, e o libro é Xogo de Reinas. Outro é Galofoguete, de outras dúas lucenses, unha a que escribeu o libro e outra que fixo diseño gráfico, como é Elena Fernández e Inés Varela, e un terceiro que sería Netiqueta, de Mar Castro, tamén además recoñecida co Premio Entre Mulleres do Concello de Lugo, e son, como digo, escritores ou diseñadores, como pode ser as das viñetas poslucenses, e mostra todo o potencial que temos na nosa cidade.